Ola, son Óscar Senra Gómez, o autor de Sete días con Elisa, obra publicada pola Través Editora e que conta cun deseño ben lindo feito por Miguel Durán. Se ficamos na tona, esta historia contanos as aventuras de Elisa, profesora reformada, e da Amalia, amiga súa e veciña dunha aldea de Vedra. O libro fala de delitos, de inmigrantes ilegais, santas roubadas, vacas desnortadas ou cazadores cazados, pero para min, sobre todo, o que narra é a construción da amizade entre Elisa e Amalia. Ao escrever tamén elas me foron desvelando a súa historia íntima e delas moito aprendín, sobre todo o significado da felicidade, sobre o paso do tempo ou do gran valor que ten a empatía e o respeto mutuos. Este libro dá continuidade ao universo que creei en Dixie in Wonderland, que asinei como Dixie Fredberg, que tamén publiquei na Través Editora, e que está protagonizado por Dixie, o fillo de Elisa, e que narra as aventuras del na cidade do Porto. Neste caso, en Sete días con Elisa, Dixie aparecerá, pero moi brevemente, cun papel secundario. E nada, non vos vou desvelar moito máis. Animarvos a ler estes dous libros e oxalá os desfrutedes tanto como eu os desfrutei escrevéndoos. Obrigado.